Moi boas, María. Bo día, Temos Marina. aquí caixa, libros... Mira, imos parece, cara o Nadal, parece... que sempre hai que buscar ideas de agasallo. Pois sí, que xa está preto, sí. Entón, sí. Este é unha caixinha, pero claro, por non desfacela, porque xa ves que ven moi colocadinha, eu o que fixen foi traer soltos os libros, para que vexades o do que ven dentro. Bueno, é pois, que nos atopamos dentro desta caixinha pois tan dentro desta bonita. Caixinha, xa vedes, veñen dúas obras de Xoana Torres. Algúnas veces que se vía máis como o dramaturgo que como narradora, non? Bueno, pois estas dúas obras, que son Un hotel de primeira sobre o río e A outra banda do Iber, son dúas obras de teatro que ela escribiu arredor dos anos 60, aproximadamente foi, e que, bueno, tocan temas moi actuais, porque falan, pois, da especulación urbanística, do caciquismo, da ecoloxía, xa ves que a pesar de ser dos anos 60, xa, hai bueno, moitas pero cousas... Xa había mentalidade, non? De Por eso proteger digo a que hai moitas natureza. Cousas que siguen sendo, bueno, da corrupción e tal, que siguen estando bueno, de eso creo de que é algo implícito nos homes, efectivamente. Non? No Na poder, humanidade, no normalmente, poder... sí. Bueno, pois... Que En Gaio Larte presenta esta edición así de agasallo que ven coas dúas obras. Tamén se poden mercar por separado, O sea, veñen soltas tamén, por iso as trouxen aquí para ensinar, por non abrir a caixiña. Pero bueno, Xoana Torres é unha autora que penso que a editorial é en Gaio Larte. En Gaio Larte, sí. Pois a verdade hai que felicitala porque a edición é moi moi orixinal. A edición das obras en sí, xa ves que está moi cuidada, moi cuidada, que sí, unha edición perfectamente. Ah, teño que decir tamén que as obras orixinais levaban ilustracións de Díaz Pardo e de Xoán Ledo e que algunhas delas están efectivamente nesta edición, ¿no? Que se pode ver por aí. Pois, ainda encima, sí, enriquecemos máis estas dúas obras que teatro, que poucas veces traemos teatro, sí, María. Sí, a verdade que sí. É faciliño de ler. E ademais, se si tes nenos, pois tamén pode axudar a que fagas na casa unha bueno, pequena... Non neste non caso, neste porque caso, non é non, pero, infantil, porque pero non sí é infantil, certo que se pode... pero sempre Sí. Podemos xogar ca literatura, cas letras e cas obras. Neste caso, creo que un bon agasallo, xa que estamos preto do Nadal, para... Para bueno, ir dando ideas. Para Temos ir dando que ideas. Dando sí, ideas, pero estas así, ideas tamén o longo do ano, ano, porque tamén, hai cumpleanos, sí. Hai outras datas nas que sempre se pode regalar estas obras. Pois nada, agora hoxe con teatro e nada máis e nada menos que con Xoana Torres.